Ola, nas clases anteriores vimos a necesidade de protexer o entorno no que vivimos. Na clase de hoxe falaremos dos espazos naturais protexidos que atopamos en Galicia, así que imos aló. O ser humano leva interactuando co entorno no que vive dende os principios das súas primeiras pegadas na Terra. Mais esta interacción non sempre foi ou é positiva, xa que os humanos moitas veces modifican o medio segundo as súas necesidades, rompendo desta maneira unha morea de ecosistemas naturais. A ONU no 2015, para evitar toda esta desfeita de destrucción dos ecosistemas, aprobou as ODS, das que xa falamos no anterior vídeo tutorial. E, grazas a estas ODS, houbo partidas económicas, é dicir, cartiños, para poder protexer moitos espazos naturais galegos. Un espazo natural son os parques nacionais. Son reservas que se crean coa finalidade de protexer ecosistemas naturais de gran importancia ecolóxica. En Galicia temos o Parque Nacional das Illas Atlánticas. Outro espazo protexido son os parques naturais, non confundilos cos parques nacionais. Un parque natural é un lugar no que é posible o aproveitamento do ser humano dos seus recursos naturais, mais cunhas limitacións que permitan a sostenibilidade. Galicia ten varios parques naturais. As Fragas do Eume, as Dunas de Corrubedo, as Lagoas de Carregal e Visán, a Serra do Surés, o Invernadoiro, o Monte Aloia, a Serra da Enciña da Lastra, tamén é un espazo natural protexido a Reserva Natural. A finalidade da Reserva Natural é a conservación dun determinado ecosistema
que pode ser unha paisaxe autóctona galega, unha especie mariña, etc. Outro espazo protexido son as paisaxes protexidas. Son sitios naturais que pola súa beleza e valores culturais gozan desta protección. Son paisaxes protexidas en Galicia os penedos de Pasarela e Traba, e tamén o val do río Navea. Imos co último espacio natural protexido, as reservas da biosfera. Son ecosistemas cun recoñecemento internacional a través do programa chamado O Home e a Biosfera, en inglés MAP, da UNESCO. Hai en Galicia recoñecidas como reservas da biosfera pola UNESCO a área de Allariz, e tamén son recoñecidas como reserva da biosfera pola UNESCO as mariñas coruñesas e terras do Mandeo, os Ancares, o río Eo, os Oscos e terras do Bourón, as terras do Miño e o Surés, pois ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Que illas forman o Parque Nacional das Illas Atlánticas? Pois o Parque Nacional das Illas Atlánticas fórmano as Illas Cíes, as Illas Ons, a Illa de Sálvora e a Illa de Cortegada. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.